Que os avós axuden na conciliación recollendo os netos da escola ou levándoos ao parque é o escenario soñado por moitas parellas galegas que teñen que enfrontar a crianza sen unha rede de apoio familiar. Vou traballar cando podo, cando me chaman, porque non podo aceptar o traballo que teño, porque teño que estar con elas. Deso se queixa precisamente a parella coa que estás, Belén, desa ausencia de axuda, non? Pois sí, Rocío, cada vez hai máis pais que crían os seus fillos sin a axuda dos avós. Este é o caso de Raquel e a súa parella. Eles son de Louro, pero viven na Coruña por motivos de traballo. Raquel, que tal? Bo día. Como vos organizades? Complicado? Sí, é moi complicado. Hoxe estamos aquí en Louro cos avós pola ponte, pero normalmente vivimos toda a semana na Coruña. Nós o que queríamos era estar cos nenos o máximo de tempo posible, e nun principio eu traballaba de mañán e a miña parexa traballaba de tarde, e así podía o pequeno estar na casa, estar con el moito tempo, pero eso facía que tampouco pudera ver o grande. Bueno, era todo un pouco de lío, entonces decidimos que o pequeno comezara a gardería, vai ao ladiño do colexio do grande, entonces cando eu veño de traballar xa recollo os dous, e pola tarde están conmigo, e despois o pai agora cambiou o horario, vai de xornada partida e xa consigue estar pola tarde un pouco, e así estamos os 4, que eso é o ideal. Sí, eso é ideal. Pero claro, calquera cousiña que se saia das rutinas, un neno está enfermo, que pasa, Raquel? Porque vos non tendes ali nin os avós, nin tíos, nin nada. O peor é cando se poñen enfermos, porque ti tes organizada toda a semana cunhas rutinas, uns horarios e todo, pero sí, cando se poñen enfermos é un caos total. Normalmente a miña parexa ten a facilidade de que lle deixan ir traballar pola tarde, entonces quedaríase el con eles pola mañán e eu iría pola tarde, pero hai veces que tampouco pode ser, porque non podes chegar e dicir, ala, vou pola tarde. Entonces temos que chamar a meus pais ou a meus sogros, si poden vir desde Louro hasta Coruña para quedarse con eles, e iso, quiras ou non, dá moito traballo. Claro, moi complicado. De feito, vemos os que están ahora aquí xogando ca avoa, están todos contentos, vamos por aquí a ver, a falar con eles. Están aquí xogando, encantados, porque hoxe están de ponte. Divi, ti, encantada de telos aquí? Estou encantada con eles. Habían de estar aquí sempre, pero bueno. Claro, a Coruña quedanos un pouquiño longe. Sí, moi longe, pero bueno, de vez en cando vou tamén. Moi ben, e por aquí, Alén, e ti con quen prefieres estar? Aquí, na casa de Louro ca avoa ou na Coruña? En Louro. En Louro, e iso é sempre cos avós. Pois nada, compañeiros, eu xa que me sentei aquí na alfombra de xogos, voume quedar lendo aquí O pirata mete pata. Veña, vamos aí. A ver, mira, Mauro.